O artismo realmente é un movimento artístico radical. En eso, non cabe que nos radicalicemos porque xa é un movimento radical. Nos queremos cambiar de raíz o que é o mundo da arte. Entón, o punto quizá máis subversivo de todos é que a xente poda opinar de arte, igual que se opina de cine, igual que se opina de literatura, de calquera cousa, non? Sexa para decir que lles gusta o noso ou que non lles gusta. Sexa, é simplemente que cando un vai ver unha exposición, pois que a xente non se quede con cara de póker, que digan, pois isto é unha merda, ou isto gústame, ou que fora, non? O artismo é un movimento artístico que nace a través dunha conversa na que empezamos a falar de retomar a idea que tiñamos na facultade de facer un movimento artístico. Na Facultade de Belas Artes de Pontevedra, onde coñecimos Carmen e Maiseu a Mariano, pois aí foi onde empezamos un pouco a mover todo isto, dado que non nos gustaba a maneira de entender a arte que tiñan na facultade, non? E entón, pois, ali fixemos unha revista clandestina na que decíamos un pouco que todo o mundo pensaba, pero ninguén se atrevía a decir por medo a que suspenderan ou que o ridiculizaran en público, etc., non? Hai un malentendido no noso manifesto que é o de pensar que nós estamos en contra das novas tecnoloxías, en absoluto. O sea, nós usamos as novas tecnoloxías con normalidade. De feito, o artismo naceu en internet a través dunha página web, moitos de nós facemos vídeo e facemos diseño por ordenador, etc., etc. O que nós estamos en contra é de a fascinación estúpida porque simplemente porque unha cousa está grabada en vídeo digital xa é unha maravilla. Pois non, a mellor está grabada en vídeo digital e unha merda, non? Entón, o medio non fai que a obra sea boa. Neste sentido, tamén pensamos que é tan tonto a postura esta de ultramoderna, non? De que todo o que use medios ultramodernos é bon, como a contraria, non? É dicir, solo o que usa óleo con aceite holandés, etc., etc., é bon. Non, o sea, realmente o de menos é a técnica, a técnica que utilices, non? O que importa é como a utilizas, que faz con ela, non? Nos falamos das novas artes ou artes emerxentes, o sea, o que son as formas de arte que se supoñen que son novidosas, ¿no? Como por ser a performance, as instalaciones, o videoarte, a videocreación que enche normalmente os museos, ¿no? Nos creemos que xa chega, o sea, porque que pasa? Cando unha arte realmente nova, o sea, arrasa con todo. Nos pensamos que, por exemplo, pois a performance son artes escénicas, o sea, non son artes plásticas. O mesmo pasa coa videocreación. A videocreación normalmente son vídeos infumables. Cando son vos, les chaman cine ou les chaman cortometraxes, nunca son non ten sentido de por sí esa categoría. Ten sentido porque é a forma de esconder algo que é moi malo, non? Os que formamos, en principio, somos os tres fundadores, Carmen Martín, Mariano Casas e eu, Anxo Varela, e despois houve unha serie de xente que se foi unindo. O sea, ao ser convocado en internet, pois claro, isto ten o poder de traspasar fronteiras facilmente, non? De ser seremos casi 70 persoas. Ti podes facer cine, podes facer pintura, podes facer o que queiras, pero non fai falta tanto misticismo, tanta complicación, non? As cousas son moito máis sinxelas. A arte pois necesita o seu público, o público está ansioso por ver arte, vamos, o que hai que simplemente buscar calidade, buscar facer as cousas ben, e que a xente será que escolla e a que decida o que é arte e o que non arte, o que lle gusta e o que non lle gusta.